Bienvenidos a bordo de Radio Bovina. Velaí o noso ronco son. Velaí a voz que Pondal puxo no himno galego para que atenderan os voces xenerosos. Velaí el ronco son del caracol marino que Pastor Díaz puxo en verso para que Pondal o recollera, para que nos recolléramos en Pondal, para que Radio Bovina poidera sentir e emitir por todos. Con esta mesma bugina vimos chamar hoxe a cargarse de dignidade. Vimos chamar a unha acción artística popular. Están con nós representantes de todo o Comité de Empresa de Navantia. Estamos apoiados por máis de 30 entidades sindicais, políticas, culturais e sociais de Ferrol. Cada quen coa súa peza de roupa ta quedar nus, como lles gustaría que estuvésemos. En pelotas. Sao medo tomban os vencidos, ouven os gritos na noite abafada, xa se nos fosos, vitimas dun prego, e non se esgotos sangue da manada. Sangue se encala con seu asisudo, e lle franquei as portas da cegada. Escomen todo, escomen todo, escomen todo, e non deixan nada. Escomen todo, escomen todo, escomen todo.